A sucesión de borrascas do pasado inverno provocou un importante deterioro nalgunhas infraestructuras públicas, principalmente camiños e estradas, así como problemas na rede de alumeado. O Concello de Ribeira fixo balance dos traballos de mantemento acometidos, sobre todo en materia de pavimentación e limpeza de cunetas para garantir o bo estado da rede viaria. Simplemente o que foi en actuacións de rebacheo, gastamos máis de 12 toneladas de aglomerado e a día de hoxe pois todavía temos máis baches para reparar. Sabemos tamén que outra das actuacións que é importante para evitar o deterioro dos pavimentos é as actuacións na limpeza das cunetas, cando as cunetas están debidamente acondicionadas e impiden que a auga pase por encima do vial, co cual evita o seu deterioro. Así queremos dar conta desas limpezas de cunetas que se levaron en distintas parroquias do municipio, que se levaron a cabo en Palmeira, na zona da Carballa, Chacín, Lixó, San Pedro, na zona de Oleiros, tamén se actuou na zona de Sobrido, Lixó, Valteiro e Salmón. Tamén actuamos aí nunha calle aledaña da Avenida da Coruña. En canto á reparación de baches, foron multitud de baches que tuvemos que reparar. Procedeuse tamén á reparación do empedrado de numerosas rúas, así como o mantemento dos aparcadoiros municipais. Actuouse ademais na contorna dos ríos coa retirada de maleza e árbores tanto no cauce do Orlés como do Listres. A Concelleira de Obras deu conta tamén dunha serie de melloras acometidas nos colexios para solventar incidencias eléctricas ou a obstrución de canalóns, así como o arranxo e reposición de mobiliario urbano en diversas parroquias. En materia de alumeado, procedeuse á reposición dos puntos de luz danados durante os temporais e reforzouse a rede en puntos sensibles como a contorna dos parques infantís. Douselle tamén un poquinho de prioridade aos parques infantiles. Estamos levando a cabo a colocación de unhas farolas en Palmeira, de 6 farolas concretamente, con o seu alumbrado, donde está o polideportivo Torres Colomer. É unha demanda que facían os veciños desde fai anos, e agora xa se leva a cabo. Xa está aprobado por supuesto, xa está licitado e en breve pois quedará feito. Hoxe mesmo están na Praza dos Estudiantes no cara Mecheiro repoñendo tamén todo o alumbrado porque por motivo dunhas obras pois en algún momento tuveron que facer pois algún tipo de corte no alumbrado, nos cables das farolas e lle dou un pouquiño de guerra porque pasar eses cables por aí pois ten un pouquiño de dificultad. O concelleiro responsable lembrou que o termo municipal conta con máis de 8.000 puntos de luz, o que evidencia o importante traballo de mantemento realizado pola empresa adxudicataria do servizo.